drop. Por lo que saen de lista, geografía e historia, Arca da Noé, Laranxeta, Turbegal, Tonio Gociña Galega, Carlos Callón, O Chuso de Catoira, Bacaloura Santuario Animal, Vídeos da Gentalla, Anxo Sánchez, Cousas Rarismas, Pablo Meixe Cómico, O Son das Ideas, Manuel Gago, Corentena Producións, Un Punto o Día con Luis Prego, Tradigaita, Tanxugueiras, Xacobo de Toro Cacharrón, María Mera e Telejaita. E agora sí, comezamos. 50. Si la García fuera capital de Galicia, vería coches voladores y cosas de esas. 49. Se descubre este enclave que fue fundamental para la resistencia antifranquista. 48. Normalmente fai streaming, ya se echa de algún juego que vaya a tratar en algún vídeo. 47. La Bisonte. 46. Pedaleando Gambia. 45. Converteuse na primeira muller conductora de camións de Galicia e de todo o Estado español. 44. ¡Oh! Mira, fijade, pois ben, en José, que é campeón de salto da Costa da Morte. Tedes que vira todo flipping. 43. Son as máis grandes, e claro, a ser en Joyán, como que aún guste lle máis, sabes? 42. E hoxe imos facer un episodio de Churrascada Extrema. 41. Nervioso que sinten. Todo que ya está pasando, sufran para no vivir. Posible entrada. Tenemos problemas de abastecimiento energético. He aquí donde aparece a fusión nuclear de hidrógeno. 40. A ver si son. 39. ¿Por qué? Pois porque seguimos en pleno 2020. 38. Hoxe imos a comentar 5 periféricos curiosos que saíron para diversas consolas. 37. Os que fan que non demandemos ter contido audiovisual na nosa propia lingua. 36. Con diferentes parámetros para ver como se escuita e que posibilidades dá este micro. 35. 34. Yulus. Ou perdiches, ou... Has perdido! 33. Pequeno concurso no que se batirá en duelo con conosco. 32. Veiro como en Polonia, si o fútbol é o primeiro deporte, o deporte que máis se consume, que máis se practica. 31. Hoxe veño a falar do síndrome da protagonista. É como de impostora, pero ao revés. Posible entrada! Que teñan eles na plataforma, podemos subir un vídeo noso e aloxalo aí sen ningún tipo de problema. 30. Ah, o mestre Mateo, que grande era o mestre Mateo. Que películas facía, verdade? 29. Primeiro calculeas xa o diámetro das rodas e máis todo iso. 28. 27. 26. Quedamos co vindeiro episodio do que para. Si sacáis uno patas. 25. Pedras onde recollín o sedimento da orixe. 24. Despois, a Lobeira Today, bueno, é un clásico do YouTube. 23. Son Dani Cabo e Vieito Baliño. E isto é... Non vale furar. 22. Un pequeno e de 3 kilómetros, as pirámides illuminatis teñen 3 puntas. 21. Convivencia intensa de enerxías confluídas. Posible entrada. Más vídeos, pues, teños que facer. Non vou estar eu aquí no Nadal sen facer nada podendo gravar este bon vídeo. 20. 19. Con o tema do cine, das cores do cine, pero ocorreron máis cousas. 18. Filomena non é cambio climático, e non, non é clickbait. Escoito. Bueno, esta raza penso que é a raza que pode competir ca Holstein. 16. Hoy estou con Eira de Nubes Baixo Team. Hola. Moitas grazas por convidarme. 15. Tarde a darte aquí a chapa de Primeira Revolución Cuántica e Segunda Revolución Cuántica. 14. Hoxe para celebrar que xa somos máis de 800 persoas na canle, que de verdade moitas grazas. 13. Que non se poden dar acordos que non se que repartir.
Olvidai vos das axudas, chavales. Isto vai ser por jodido, eh? 12. Comer hasta reventar e non quedar con fame. Pero unha cousa é non quedar con fame e outra cousa é que den quiebra ao local. 11. Boa. Puxo-me nervioso, eh? Posible escape. Pero para mí é boitísimo chegar ata aquí. Así que, gracias por acompañarme neste camiño. 10. Queredes que vos conte de que vai o método Curly? 9. O xentilicio das persoas que viven en Burgos. Esta tiene trampa. Burgués, eso non... 8. Non tanto por... Como se di por instalacións, que resulta que instalacións está super guai. 7. O que hai que facer é o que estáis facendo vos, sinceramente. O que estáis facendo vos. Posible escape. Hola a todas, eu son Xia. Para os que non me conocedes, podedes seguirme no meu Instagram, que vos lo deixo aquí abaixo na descripción. As merch deses. Que sentirte como unha auténtica fashionista anticolonialista lingüística? A ligazón a cada unha destas canles para que, se así o desexades, vos suscribades e axudedes aos creadores. 3. Chau, Dios. Vale, no, no, sí, está bien, está bien. ¡Dos! ¡E o número un, eh! E así quedó. Esta era a canle o 17 de decembro. E isto foi todo por hoxe. Non esquezas que me podes achegar novas canles, propostas e o que che pete a través das miñas redes sociais e do meu enderezo electrónico. E todo iso a un só clic de rato nesta páxina web aínda en obras. E que só ti es quen inflúe nestas canles que vimos de ver, suscribíndote a elas, vendo os seus vídeos, premendo o gustame nos mesmos ou mesmo compartindo nas túas redes. Agardo che gustase este vídeo, vémonos noutra, tomade en serio o bicho e apertas!